buscamos o recoñecemento das outras persoas. E é certo, fun buscar as cousas así, 4 puntos básicos do que nos diría Hegel na fenomenoloxía do espírito. Ele aí falou do recoñecemento. Al ser autoconsciente, o sea, o noso, ese valórate ti, tens que quererte ti, todo iso, Hegel diríanos que non basta con recoñecerte ti mesma, que necesitas que outra conciencia te recoñeza. A identidade, según Hegel, depende da reciprocidade. Ese que tens que quererte ti e tens que valorarte ti e todo isto é moi bonito no titular, mas isto só pasa ao interactuar cas outras persoas. Necesitamos que as outras persoas nos recoñezan. Daquela é unha necesidade humana, o recoñecemento. Hegel creou o que chaman dialéctica do amo e o escravo. ¿Sí? Daquela, a autoconsciencia entra en loita coa outra autoconsciencia. E a liberdade, a liberdade é isto. E só se dá cando interactuamos. O outro é individualismo, isolamento. Daquela, unha tenta dominar a outra. Sería esa relación amo-escravo. Sería iso que eu digo, esa loita de egos, que queremos sempre estar uns por riba dos outros. Daquela aí sí que se produce recoñecemento, mas isto non resolve o problema. O problema humano do recoñecemento mutuo non queda resolto. E na sociedade actual, vou dicir, e cando digo actual, poderíamos falar que da revolución industrial a hoxe é algo que se foi cocendo. Diríanos Hegel que o recoñecemento está no dereito, na moral e na ética da sociedade civil. A ética da sociedade civil teria que ver con nosos roles. Os roles mutuos, con esa reciprocidade, en como nos colocamos de cara ao resto. E que nós asumimos un rol. Mas desde esta loita de egos, é como que xusto é que non se dá ese recoñecemento mutuo. Serían normas, eses mandados sociais, ¿sí?, que regulan como nos tratamos. Todo isto que hoxe podemos ver en reels de coach, psicólogas e demais, de como teño que facer, se ti faz, todo isto, son mandados sociais. Si, está o dicindo unha psicóloga, pareceme moi ben. Pero é como se houvese unha forma establecida, non? E aí a psicoloxía tamén debería replantearse se tamén a veces se queda na superficie, en todos eses mandados, non estamos un pouco creando unha forma de relacionarnos que sustitúe a unha ética que se sosteña en valores e en unha moral común que teña que ver co humano, e non só co social e con todo. É case unha ética capitalista, poderíamos chamar, non? Que ten que ver co intercambio, co que gano, co que ti ganas, co que me aportas, e que non deixa de ser acabar relacionándonos desde esa dialéctica da amo-escravo. O recoñecemento sería igual á liberdade. Iso que dixo de a forma na que interactuamos e na que nos relacionamos é a que nos fai libres. E fainos libres porque nos recoñecemos. E recoñecémonos desde o humano, desde o igual. Non pola nosa profesión, estatus económico, social, cultural, moitas veces, intelectual, os ambientes intelectuais, artísticos, por exemplo. Diso pódese falar moito, mas ao final son endogamias
que están reproducindo isto do que eu falo, que é algo moito máis estrutural. O recoñecemento fai que nos tratemos como a suxeitos e non como a obxectos. Eu recoñezo-te como a suxeito, non polo que ti me aportas, non porque agora me sirves para isto, non porque, senón como a suxeito. Por iso é liberdade. Como a suxeito enteiro, íntegro e libre. E eu recoñezo-te. E logo viría a reciprocidade. Ti recoñecesme a min. E logo somos libres. Por iso, para ser libres, precisamos das outras persoas. Somos libres dentro da tribo, non isoladas. Repasei o que diría Axel Honneth, que tamén partindo da idea de Hegel, el fixo as súas teorías e a min encántanme, el diríanos que ese exixir o recoñecemento tería que ser non só o discurso, senón a coherencia cos actos, e isto é moi existencialista, ten que haber unha coherencia entre o que me dis, que guai és, e canto te aprecio, e canto valoro aquilo. Ten que haber unha coherencia con uns actos que son o auténtico recoñecemento, cando se dá todo xunto. Mais aló do discurso, cando o discurso e os actos ditan, aí estásme recoñecendo. Se non só me estás validando no superficial, e iso é manipulación para entrar nesa idea de amo escrava. Ese delimitar o teu reino, que dixen eu usando un pouco a linguaxe bélica da arte da guerra, sería poñer límites éticos. Non sería a confrontación. A confrontación só nos levaría a esa dialéctica de ama-escrava. E os límites éticos serían eso que eu usei, de limitar o teu reino. E aí ti estás exixindo o recoñecemento, mas non dunha forma agresiva, nin violenta, nin incoherente entre o discurso e os actos, creando esa loita de egos. E hai dous puntos do que el dixo que cadran moi ben co meu propio discurso, que é fai falta amor, afecto, recoñecer as necesidades básicas humanas, recoñecelas en min, logo recoñecelas tamén nas outras persoas, e fai falta confianza. O que permite, diría Honneth, o que permite a autoconfianza é que as outras persoas confíen en nós. Que alguén confíe en nós é en sí un acto de recoñecemento. A confianza mutua é unha forma de recoñecemento mutuo. Daquela, cando se produce un acto inxusto, estas cousas que eu conto, aí hai unha falta de recoñecemento. Cando a ti te tratan inxustamente, están desrecoñecéndote logo. Ainda por máis que ti te amosaches, porque hai que ter en conta que para que te recoñezan, teñen que te coñecer. E eu creo que hai unha falta grande de amor propio na sociedade. Individuos que están aí moito ca pantalla, co ego, coa carantoña. Ese narcisismo cultural, diríamos que a persoa narcisista construe toda esa carantoña e toda esa maneira de actuar desde a carencia, desde unha falta de autorrecoñecemento, é dicir, sinte que non vale moito, logo performa unha personalidade. No narcisismo cultural tamén estaríamos performando algo, pero desde esas carencias que veñen moito pola mensaxe social de que nunca é suficiente.
Diríanos Hunet que as institucións poden facilitar o recoñecemento ou poden perpetuar a falta del. Claro, o recoñecemento e a falta de recoñecemento é estrutural. Mais aló de que eu agora estou aquí diante de ti e te recoñezo e ti me recoñeces, sería estrutural. Isto diría no Hunet. Se é estrutural, encaixa toda esta idea de que é cultural. Hoxe as dinámicas relacionais son culturais e buscan ese desrecoñecemento da outra persoa. E desrecoñecer a outra persoa é deshumanizala. Ao tempo que nos deshumanizamos nós. Cando eu falo dunha ferida existencial, sentir que non te recoñecen vai provocar esa túa dúbida sobre o teu valor. Se non recoñecen o teu afecto, os teus coidados, todo o que ti colocas nun vínculo, hai aí unha ingratitude. Non te están recoñecendo. E isto, esa ingratitude, sería o de recoñecemento. Sería a exclusión da que falo, que se ve nos como dinámica. Sería a humillación, o desprezo. Para desrecoñecerte e provocar en ti esa dúbida sobre o teu valor. É deshumanizante porque, como seres humanos, o primeiro que temos que ter claro é que o noso valor é intrínseco. Logo, a nosa dignidade tamén. Nese desrecoñecemento están transgredindo a túa dignidade, que é intrínseca e que ninguén debería poñer en dúbida. Exclúente, humíllante, desprézante. Logo, ti non podes acadar ese autorrecoñecemento nin a consciencia real da túa humanidade. Cando non aceptas a manipulación e faz isto que eu digo, non me vou enfrontar, mas vou delimitar o meu, voulle chamar como o meu espazo afectivo, estarías creando esa loita polo recoñecemento sin ti ter que desrecoñecer a outra persoa, humillala, desprezala, excluíla. Senón máis ben desde aceptando que esa persoa non é quen de recoñecerte porque está nesa dinámica, está obedecendo mandados. Esa persoa non é libre. E para min isto é un posicionamento ético. Eu dividino así, vale? Por un lado sería un posicionamento ético, onde eu delimito o meu reino, que sería como un pouco o meu espazo afectivo. Eu recoñézote porque o meu posicionamento ético dime que eu recoñezo a humanidade de todas as persoas. Eu non te humillo, eu non te desprezo, eu non te excluo, mas sí que tomo o teu desrecoñecemento. Se me excluíches, deixo-me excluída. Se me humillaches, pecho, non? Este desrecoñecemento é teu. Esa cousa existencialista de non fala de min. Non o acepto. Eu non me enfronto a ti, mas recoñezo-te humano. Entendes? Eu creo que se entende. A parte dun posicionamento ético, para min é un posicionamento político. Porque se esta idea de non recoñecer as outras persoas é estrutural, eu daquela desobedezo os mandados sociais deste individualismo. Sí que é un posicionamento político.
Cando eu conto esta historia con linguaxe bélica de agora retirácheste, eu empurro, vaite, vaite. E cando volves, teño delimitado o meu reino. E tes que volver, e tes que me recoñecer como a humana, con todo o que puiden significar para ti, ou con todo o que eu puiden, iso que dixo eu, que ti ves atacar desde a manipulación todo aquilo que houve entre nós, ou recoñeces isto, vale? Ou non podes entrar. E podes destruir o que houve entre nós, e aquí estás negando o recoñecemento e negando ao tempo o recoñecemento teu de cara a min, porque o teu recoñecemento e a túa liberdade tamén dependía entre nós, vale? Daquilo que había entre nós. Telo que recoñecer. A min, o que signifiquei é o que había entre nós. Se non o faz, nin sequera, por iso dixo eu recoñézote. És ti quen decides non recoñecerte, negando todo iso que quedou no meu reino porque ti marchaches. Enténdese, sí, eu creo que se entende. Quen non acepta a lógica dominante pode vivir fora da súa opresión. Cando non aceptas estas dinámicas relacionais líquidas, superficiais, desde o ego, nas que o que me aportes, sen mirarme eu, se eu non acepto iso, eu vivo fora desa opresión. Non se pode escoitar sen ver. Non pode haber incoherencia. Hai que ser coherentes. Eu recoñézote. E todos os meus actos amosan que te recoñezo. Eu coidote, impórtome de ti. Eu douche o meu afecto, eu respecto-te, eu véxote. Non só te escoito. Mais aló do meu discurso, todos os meus actos indican que te recoñezo, humana. Non se pode saudar sen coñecer esta superficialidade social, vale? Non podo pertencer a un grupo se non coñezo, non me coñecen e non nos imos recoñecer humanas aí. Non podo pertencer a unha persoa, no sentido este máis espiritual, máis filosófico, se non a coñezo. Se non me dou a coñecer, e unha vez que nos coñecemos, podemos recoñecernos desde esa coherencia entre o que dicimos unha da outra e o que facemos unha cara a outra. Non se pode validar sen recoñecer. Eu non podo validarte like, cultura do like, que ben, que guai, que... Se non te estou recoñecendo en cada acto, en cada coidado, en cada atención que poño en ti. Eu non te podo validar ao tempo que te excluo, porque te estou humillando, estou atacando a túa dignidade humana. E a túa dignidade humana é intrínseca, está contigo. E diríanos a filosofía que quen ataca a túa dignidade humana perde nese mesmo acto a súa. Hegel diríanos que o recoñecemento é a base da autoconciencia. Hunet diríanos que o recoñecemento é a infraestructura da dignidade. Logo, se eu non te recoñezo, xa estou atacando a túa dignidade. É un posicionamento político. Aquí xa non me vale que me veñan que sensible é esa, que todo che parece mal. Non, é un posicionamento político. Política do afecto. Iso que eu chamo a revolución dos afectos pasa por recoñecernos humanas
con todo o que iso implica, con necesidades afectivas, con necesidade de tribo, precisamos querernos e coidarnos e precisamos recoñecernos humanas. Que me veño arriba co discurso político.